Alá na miña aldea. Na miña aldea, andando cas vacas e por ali, e cando facían ruada, pero non deixaban ir os rapaces á ruada, naqueles tempos. Tiñas que estar, tiñas que ter unha edad para ires ti ao baile, porque tiñaslle medo, porque podían, entre os mozos, pois facían pelea, entonces pois os rapaces non se podían salir. Eso sí que non. Pero despois aprender a tocar, pois foi así. Así coas miñas compañeiras, pois que as miñas rapazas, que éramos rapazas. E un tocaba no sombreiro e outro tocaba tamén, e mira que eu canto mellor que a ti, e outra que eu toco mellor que a ti, cousas desas, nada máis. Así era o que facíamos. Como empezamos, bueno. Porque non tiñas daquela, nosotros alá na aldea non tiñamos panderetas, non tiñan as chicas as que facían na ruada, pero tamén tiñan que ter moito cuidado, porque se viñan os veciños de al lado e que formaban pelea, pois estropeaban as panderetas, e non había cartas como hai agora. Entonces, por eso daban con moito cuidado, e como había os outros que viñan dun lado e do outro, porque se tiñan unhas rapazas que lle gustaban, e, bueno, pois un peleaba por elas, e por iso, estropeaban as panderetas rápido. E nosotros as rapazas xa non, eso de ninguna maneira, as panderetas nada. Era, tocabas nun cacharro vello tamén, que tuveras, pois tocabas iso nada máis. Pero despois, nada. Despois, cando vim pa aquí, pois xa nada. Eso xa se me pasou todo hasta que agora empezou el. Que dixo, van a empezar a coral, que van a empezar tal, bueno, foi cando empecé por aquí, máis nada. Por que parou de tocar? Porque, claro, como nosotros tivemos negocio, todo o tempo, tampouco eu non iba nada a actividades de nada. Entonces tampouco é como nosotros tivemos o negocio, pois había que atender o negocio, que non podías ter nin horas tiñas siquiera para nada, nada. Despois foi cando empecé aquí con este, co fillo, e foi así.